O Goberno de España busca darlle unha nova vida aos montes ourensáns mediante a execución de traballos de restauración forestal nas zonas afectadas polos lumes do verán de 2025 cun investimento de 9 millóns de euros. En marcha hai 12 actuacións contratadas polo Goberno na provincia de Ourense que se estenden por 27 concellos. As empresas que están a realizar estes traballos son da provincia, o que contribúe a crear emprego nas zonas afectadas. As actuacións consisten na eliminación da madeira queimada para facilitar así a posible rexeneración natural e eliminar ou diminuir focos de infección de pragas e adecuación de infraestructuras de loita contra a erosión para evitar o arrastre e perda do chan. Tamén se restauran as pistas forestais, mellorando os accesos ao monte. O Miteco mobilizou a través da Dirección Xeral de Biodiversidade e as confederacións hidrográficas 34,5 millóns de euros para restaurar as zonas afectadas polos lumes forestais do pasado verán, destinando a Galicia 9,490,000 euros para 13 intervencións, das que 12 son na provincia de Ourense, cun total de 8,826,000 euros.